Bon día, boa tarde, boa noite, agora boa tarde, eu son Manuel Rivas, ai non, perdón, eu son Xavier do Campo. Falar de min é unha das cousas que menos me gustan de cantas existen, probablemente é a persona da que menos sei. E a mellor dedico-me a este oficio da escritura a ver se consigo saber algo de min. Contar que fago que en o que ando, os acabo agora mesmo, acabo de sacar un libro novo, o libro das viaxes imaginarias, un libro no que traballei durante 2 anos e que cada vez que acaba un libro non é que quede baleiro, pero hai unha especie de alivio, de soltar o aire que fai que te quedes esperando un tempo para volver a inspirar e digo de inspirar no dobre sentido e empezar outra obra. Teño 2 proxectos abertos, unha novela juvenil que tiña abandonada, a que tiña aproximadamente escrito cerca dun 50%, e que agora colloa despois de 10 anos, vou na retomar, e se tiña un 50% aproximadamente, agora o que levo feito neste momento de traballo é deixala aproximadamente nun 20%, é dicir, había ese 30 do 50, ¿no?, que sobraba, que me fai pensar que isto falle moito ben ás obras, non deixalas reposar. E sigo traballando nunha novela que sei que me vai dar moito traballo, que os meus amigos máis queridos, cando falo con eles, saben de que falo, porque chamamos a novela do cine, pero que me dá moito traballo, que se me revela moito, pero que me fai disfrutar moito nese tela sempre na cabeza, nese darlle voltas. Estas son as 2 cousas nas que estou agora mesmo metido. Igual que, ao mesmo tempo que, agora mesmo estou nesto de estar no Culturgal, onde levo vindo 3 días, isto para min foi un placer, despois dunha paréntese que tiven de aillamento, volver a encontrar os amigos, e volver a encontrarme coa xente, e volver a disfrutar de ter tantos amigos no mundo da cultura galega, e de ver, ademais, como a cultura galega é algo que nunca imaginei a unha miña idade que ocorrería, que enche lugares como este. Iso para min é unha gran satisfacción. A mí probablemente isto é todo canto eu podo decir da miña situación actual. Probablemente dentro dunha hora xa estou nunha nova situación, pero non vou pasar por aquí cada hora a contar as miñas cousas.